Belén, e en Irán as doutrinas, os fundamentalismos dos homens de sempre. Sen máscaras de gas, outra vez sentenciaron os inocentes a morte. Hai guerras de angustia en Irak e en Kuwait, en Israel e en Palestina, mentre os pilotos voan alleos á desgraza. En Arabia, un piloto, tras deixar a súa mensaxe de morte en Bagdad, dicía que o espectáculo era como unha gran árbore de Nadal arrodeada de fogos de artificio.